Por cuarto ano consecutivo, o Concello da Pobra participará no programa da Universidade de Santiago Camiños de Coñecemento e Experiencia. A actividade presentada esta mañá no Concello está dirixida a maiores de 50 anos. Desenvolverase a partir do 19 de abril. En esta edición embarcarase nas temáticas do patrimonio industrial, da música clásica galega e tamén da astronomía. E se trata de uns seminarios que se van centrar no patrimonio industrial, na música clásica galega e máis na astronomía. Cada un dos seminarios completaránse con unha visita, un seminario práctico e unha observación astronómica nocturna, respectivamente. E non simplemente agradecer a posibilidade que nos ofrece a Universidade e a Deputación da Coruña tamén, a Xunta de Galicia, de poder facer esta actividade, de chegar así a ciudadanía da Pobra, e este ano pois a verdade que conta con temas moi interesantes, non? A historia da Pobra realmente moi vinculada ás conserveiras e ao noso famoso barrio dos cataláns, que teñen pois un gran interés para a xente pobra, pero bueno, todos os demais temas así o son, e con ese sempre apetecible saída a facer unha observación astronómica. A actividade levarase a cabo no auditorio do Museo Valle Inclán, seguindo as medidas sanitarias implantadas por mor da COVID. A matrícula é gratuíta e disponse dun límite de 25 prazas. As persoas interesadas poden formalizar xa a súa inscrición ou solicitar máis información na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler, no teléfono 981 83 15 45.